de ser fillos ou fillas ou maridos ou mulleres de outra persoa se converten en máximos representantes de Estado, por lo tanto, é imposible que aquella persoa en condiciones de igualdad pueda acceder a ese posto, nos parece unha aberración democrática e, dende logo, tamén o papel nas sociedades modernas das monarquías non nos parece acaído. Nos confiamos e esperamos outro tipo de modelos de Estado. Pero que sí que nos parece grave que ante o descrédito desta institución, o continuo descrédito e as peores situacións, digamos que, de credibilidade desta institución, desde os medios dos públicos se lles protexa. E vostedes saben o que aconteceu con ese mensaxe que foi recoñecido pola Casa Real. Dende a Casa Real se recoñece a existencia deses mensaxes de texto a implicados na trama púnica, non? Donde dicen aquilo de compi yogi, nos conocemos, nos queremos, nos respetamos, lo demás merde. Claro, ese mensaxe ten un análisis sintáctico complicado, pero xa o análisis, digamos que, literario é moito peor, non? Porque é un desprezo ao conxunto da cidadanía do país, por máxima institución do Estado, é avalar conductas delictivas por aqueles que teñen que garantir que este Estado se cumplan as leis. E aqueles que nos dicen que hai que cumplir a Constitución, e na Constitución se pon que hai unha... digamos, unha democracia e unha monarquía parlamentaria, son os primeiros en defender e avalar aqueles que incumplen a lei ao respecto dos caudais públicos. Pero que todo iso non tivese ninguna sola referencia na Canle Pública Galega, nos parece tamén grave. Nos denunciamos a actitude da Casa Real neste sentido, da Raíña neste sentido. Nos parece inaceptable e que, dende logo, debería dar a inmediata abdicación de aqueles que, dende... a Casa Real defenden a impunidade dos corruptos. Pero, dende logo, que na nosa canle pública eso non teña lugar a ninguna noticia, cando si o son outras cousas absolutamente absurdas, fíjense vostedes, para a canle pública non é noticiable que a raíña do Estado defenda a unha persoa implicada nun proceso de corrupción e que diga que eso, bah, eso son cousas menores, andar robando dinheiro público, total, pues, xa o facía o meu sogro, bah, vamos a andar con estas historias. Esas cousas non se poden pasar por alto. Pero, en cambio, fíxense vostedes que vostedes que de eso non fixeron nada, sí que fan noticia o rei se lixe unha imaxe das súas fillas para felicitar o Nadal. Leticia acude a unha reunión científica. Solidaridade tamén de España, unha foto da raíña. Os reis asinan as condolencias da embaixada de Francia. É dicir, é noticia que os reis do Estado utilicen unha fotografía das súas fillas para felicitar o Nadal, pero non é noticia que eses mesmos reis manden unha mensaxe privada, digamos que, non sei se defendendo, pero, dende logo, non condenando a actitude dunha persoa inmersa no proceso de corrupción. A nos nos parece grave. E, portanto, cal é o criterio utilizado por parte da TVG para que isto non fose noticia. Vostedes tamén queren formar parte dese entramado para ocultar estas actitudes da Casa Real. E a canle pública tamén, digamos que, corresponsable dese modelo de ocultar informativamente as cousas que afectan a actitudes, dende logo, dubidosas e, sobre todo, denunciables desde o punto de vista ético, estético e moral da Casa Real. Me gustaría que nos dese algunha explicación, si é posible, que, dende logo, non a vexo posible, pero é verdade que a capacidade que temos de para sorprenderle grande e seguro que será capaz de explicar de por que non apareceron estas noticias na canle pública. Mas nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Ten a palabra o señor Sánchez Izquierdo para a resposta. Moitas gracias.